Boas tardes a todos. Para min é moi especial o día de hoxe presentar o convidado que temos. Non tiven o privilexio de recibir clases de Miguel Anxo Bastos porque, bueno, dediqueime ao magisterio. E para min, pois, foi unha frustración. Houbérame alegrado moito de recibir as súas clases. Pero, bueno, chegaron os seus ecos a través dos xornais. Todos os mércores, pois, teño como catecismo ler no Nós Diario o artigo que sube. Tamén as aparicións audiovisuais que participou, pois, por exemplo, no programa de V Televisión e, bueno, moitos máis faladoiros. Ele é un profesor de, se non me equivoco, de xornalismo na Facultade de Ciencias Políticas. E creo que non me equivoco a dicir que, sobre todo, é un gran profesor, un pensador diferente e, entón, mellor coñecelo aquí entre todos nós, así nesta pequena reunión. Eu quería preguntarche, que igual estás un pouco farto desta pregunta, pero que podría explicarnos así como casan as ideas de anarquismo e de capitalismo? Sí, a ver, o anarquismo é unha idea autónoma, é a idea dunha sociedade sin Estado, non? E tuvo un desenvolvemento autónomo, sobre todo nos Estados Unidos, non? Se chama con Spooner e con outros autores, non? Que teorizan pois, a idea de unha sociedade sin Estado. Despois, ese anarquismo vaise, digamos, fertilizando con outro tipo de ideas. Por exemplo, o anarquismo cando se xunta co socialismo, pois dá co sindicalismo, o anarquismo que todos conocemos, o anarquismo de esquerdas, non? O de Bakunin, Kropotkin, que é unha especie de simbiose entre o pensamento anarquista e o pensamento, digamos, socialista. Despois poden casar, por exemplo, co ecoloxismo. Murray Bookchin, por exemplo, xunta anarquismo e ecoloxismo. Simplemente, o anarcocapitalismo é unha derivada, pois, do liberalismo. Se se predica, digamos, a non intervención do Estado na economía, digamos, que ten de peculiar, por que ten de peculiar algúns ámbitos da vida social para que non pode intervenir. Entón, eu plantexo máis como un desafío teórico que como un programa político. Podes organizar unha sociedade, digamos, sin Estado? Que é o que falla? Que funcións non podría presentar? Non? Por exemplo, os teóricos clásicos do Estado, Adam Smith e compañía, pois, o Spencer, os clásicos liberais, pois, distinguen unhas funcións do Estado, pois, a defensa interna, a defensa externa, as obras públicas ou infraestructuras e a xustiza, non? Esas son as funcións clásicas. A pregunta que leva ao capitalista é que teñen peculiar esas cuatro funcións. Pódense prestar de forma privada ou non? Ese é o debate que hai, un debate teórico filosófico, e te obliga a facer arqueoloxía intelectual, como facían en outros povos, como se fan en outros sitios, como poderíamos facer. E daí xa que intentar sacar ideas ou sacar propostas ou cosa por estilo, pero non o vexo como un programa político e dicir, mañá vamos a chegar a unha anarquía, sino é un desafío intelectual. E se o presidente da Xunta se preguntara cales son os piares que hai que establecer para iniciar unha transformación cara a un Estado, cara a unha comunidade ou cara a un Estado se nos independizáramos e anarcocapitalista, que lle contestaría? Eu diría que os dereitos de propiedade. Eu diría que os dereitos de propiedade. Se tienes capaz de manter un sistema de dereitos de propiedade pleno, non? Eu creo que o sistema podría funcionar. Diría, claro, tienes que eliminar cláusulas, por exemplo, como as que subordina, digamos, a propiedade a unha especie de función social, non? Se dices funcionará a propiedade privada, eu creo que é un dos factores principais para establecer un tipo de sociedade, porque a partir de entonces empezarían a funcionar, digamos, as forzas da cooperación, non? Empezaremos a autoorganizarnos, pero é necesario establecer esos dereitos de propiedade, claro. Porque, por parte, vostede afirma que sen propiedade non hai liberdade. Eso é a tesis bella dos chamados liberistas, sí. Por exemplo, está en Hayek e está en outros autores. Esos autos temos moitas veces, e tamén é un desafío teórico. A liberdade en sí, a non coerción, implica moitas veces medios materiais, sobre todo a determinadas libertades. Por exemplo, a libertade de expresión. A libertade de expresión, vale, eu na miña mente son libre. Eu podo pensar o que quero, nadie me pode mandar dentro da miña cabeza. Podeme obrigar a fixir a acatar unhas normas ou a decir unha cosa, pero no interior mesmo da miña cabeza o que pensei eu non pode mandar ninguén en él. Pero se quero expresar as miñas ideas necesito algún tipo de medio técnico ou algún tipo de ben privado, me explico. Se quero, por exemplo, facer unha reunión como aquí, pois necesito un local, que alguén me alugue un local que me preste un local. Se quero comunicarme a través de algún medio de comunicación, pois necesito papel, tinta e impresoras para imprimir o meu xornal, o meu libro, ou necesito un computador conectado a internet para poder
expresar todo un tipo de bens deste estilo, todo un tipo de ben físico, tamén a liberdade de movimento, por exemplo, pues, que hai un medio de locomoción, ou a liberdade, por exemplo, de reuniones de algún local onde poder reunirse. Se o Estado, hipotéticamente, socialista, esta tesis que plantes a Hallen moi provocativamente, non? É propietario de todos os medios de produción, propietario de todos os bens, se quero eu facer un xornal ou facer un programa de radio, un programa de televisión, con que medios o fago? Cos do Estado. E se mos deixa. Cualquier acto de expresión, cualquier acto de reunión, ¿no? Implicaría que alguén me ten que dar permiso para facelo. E o goberno pode darmo ou non. Aí está o debate, non? Que toda a liberdade precisa sempre de algún tipo de ben económico. E non pode pasar o contrario, que a acumulación de propiedade, pois, digamos, nun sistema, por exemplo, oligárquico, propicie que non exista liberdade exacta, porque ao final hai unha acumulación de propiedade en poucas mans. Pudera ser, sí. Pero a pregunta é, como se dá esa acumulación de propiedade? Por medios políticos ou por medios económicos? É dicir, esa acumulación de propiedade conseguiuse gracias ao amparo e á protección do Estado ou conseguiuse por medios de mercado? A miña tese, tamén hai que probala e hai que discutila, é que por medios de mercado é moi difícil conseguir esa protección. Normalmente esa apropiación, esa acumulación, esos oligarcas ou esas plutócratas que se xuntan, normalmente son porque contan con algún tipo de apoio estatal. Por exemplo, contan con licencias, contan con proteccións arancelarias, non? Contan con dereitos de propiedade intelectual, por exemplo. Claro. Sin eso é moi difícil, digamos, construir unha gran empresa. Porque outro dos temas que se discuten, por exemplo, é un tema marginal, é, por exemplo, se as empresas teñen límite, non? Se hai un límite ao tamaño das empresas, un límite teórico. Igual que nos decimos que o socialismo é teóricamente imposible no sentido de que sempre vai funcionar peor que o capitalismo, por problemas de cálculo. Unha empresa moi grande tamén vai calcular peor que unha empresa máis pequena. Claro, eso son temas que o desenvolvo, pero que é un tema que ten que ver co cálculo. Entón, as empresas, na miña tesis, teñen un límite. E se superan ese límite é porque están protegidas. E as proteccións, repito, son deste estilo, son tamén a veces proteccións estatais no sentido de que o Estado protexe empresas fora do seu territorio coas armas, non? Pero que, que a unha empresa normal, as empresas tamén están protegidas polas formas que teñen, pola forma corporativa. O sea, que as empresas normalmente son sociedades anónimas. As empresas son sociedades limitadas. Eso en mercado libre hai unha discusión ao respecto. Tampouco me quero pronunciar moito sobre ela, pero creo que esas formas jurídicas son a protección estatal das grandes empresas. E pasa o mesmo cos estados, que funcionan peor se son grandes. Eu tento pensar que sí. Ou se son moi grandes, teñen que descentralizarse. Claro. Como, por exemplo, o caso chino. China, curiosamente, é moi grande, pero está moi descentralizada. Tenden a funcionar, eu creo que por un problema de cálculo. Pero hai máis factores, non é o único factor. Nunha cuestión cultural, que vostede defende que está afincada a idea cultural do carpe diem na sociedade? Na de hoxe, sí. Ou por menos máis que antes. É unha impresión, non hai unha medida, non hai unha vara de medir que mida se temos máis carpe diem ou non. Eu veo, por lo menos nos discursos que leo na prensa, no que escuto falar a rapazallada nova e así, eu creo que teño unha visión máis presentista, máis de corto prazo. E se ve moito na política tamén. E vostede está en contra? A mí me gustaría máis que a ver, pensar a corto e longo prazo non é bo ni malo. Non é, cada un pensa como lle dá gana e cos valores que lle dá gana. Eu non son quen de dicirlle ninguén como ter que pensar os valores se quere vivir a corto prazo ou a longo prazo. O que digo que os valores a corto prazo teñen consecuencias, os valores a longo prazo teñen outras consecuencias. Nada máis que isto, pero non dice que sea bo ni malo. Só simplemente que antes de valorar a preferencia temporal das persoas, hai que valorar tamén as consecuencias desas medidas. Ahora, a persona quere asumilas, xa la ela, pero debe sabelas tamén, polo menos. Non dicir que me gusta máis el corto plazo, non? Ten dereito que lle guste o corto plazo, ten dereito a vivir súa vida como lle apetece, aí non me vou meter. Ahora, se me a corto plazo, ter este outras consecuencias. Hai un tópico que non sei se é certo, de que normalmente, bueno, din esta frase de que o avó construiu a empresa, o pai mantigua e o neto, pois, escaralleuna. Que a idea de, pois, o avó tivo un aforo, tivo un traballo e o neto, pois, deixou máis levala. Non sei se na sociedade se pode aplicar ese tópico, se é real. Bueno, estudiaron varios autores, pero estudiaron, por exemplo, Daniel Bell, un sociólogo americano, unha especie de dos pais do neoconservadurismo, pero ten un libro que se chama As contradicciones culturales del capitalismo, que non me canso de citar,
apunta a este punto. É dicir, que o capitalismo é creado por sociedades moi sacrificadas, moi austeras, moi traballadoras que viven a longo prazo, digamos, sacrifican o consumo presente por un futuro. Pero ese capitalismo genera certa opulencia social, genera gran abundancia de bens, gran abundancia de riquezas. E a xente, sobre todo a xente nova, que non viviu os procesos de creación de capital, dá o capital como por dado. E eu veo moitas veces no discurso, intuyo que o ven así, como se nunca se acabara, como se o Estado tuvera dinheiro infinito, como se a riqueza nunca se acabara, e como se sempre fóramos como agora, non? Sí. Oindo falar a uns rapaces, non a todos, pero a uns rapaces ou a unha xente moderna, observo que pensan que Galicia de antes era como a de ahora, pero con internet que iba a 3G. En vez de 5G, non? Que iba como máis lento, pero que non había miseria, que non había, que sempre foi Santiago como é agora, pero que iba todo un poquinho máis lento, que había a mellor que usar o teléfono móvil só para chamar, non? Sí. Non ven o proceso histórico, como son máis vello, eu non repito, nunca vin pasei miséricos, pero vin unha sociedade bastante máis pobre que a de hoxe, non? E iso ao mellor non o podedes imaginar vos. Polo que contan os vellos. Sí, pero vellos contado como contos, así que contan eles, non? Sí. Pero ese proceso viviuse nos últimos 60, 70 anos, viviuse un proceso rápido de crecemento económico na nosa terra, non? Pero claro, a xente, como xa naceu, digamos, con certos bens de consumo, pois nunca lle faltou agua na casa, sempre tuvo electricidade, sempre tuvo telefone, sempre tuvo un montón de cosas. Pensa que eso é como nos debido e que sempre foi así, que non houve que construílo, sobre todo que non se pode destruir. Xa. Por moito que daño que fagamos non se pode destruir. E iso que me gusta a min matizar un pouco, sí que se pode destruir. E hai sociedades que o destruíron. E José Luis San Pedro vaticinaba antes de falecer que este sistema estaba agotado, que se fixera o que se fixera. Vostede está de acordo con esa afirmación? Non. Eu creo que é unha bella tema que teñen os marxistas, que o capitalismo ten como un fin, non? Que habrá un proceso, unhas leis, que chamamos máis no Capital, leis do movimento, e que hai un momento que habrá como unha especie de etapa final do capitalismo, que os expropiadores serán expropiados, non? Que chegará unha etapa final. E levan toda a vida con eso, xa dos anos 20, que está coa crisis final. Eu lembro cando foi a gran depresión do 2008, amigos meus marxistas dicían, non, desta vez vai, desta vez cae. Non? É difícil que caiga porque o sistema capitalista non está centralizado. O sea, non é como un régimen de planificación central que hai unha cabeza e se derrumba esa cabeza, ese centro se derrumba todo, sino que é un sistema distribuído, como diría un enxeñeiro, está distribuído, está repartido en red e hai moitos capitalismos por todo o mundo, pode quebrar un deles, non? Pero non ten por que quebrar en Corea, non ten por que quebrar en outros países do mundo, ou en Singapur, ou no Japón, pode quebrar aquí, pero o sistema como tal é moi resiliente porque se adapta moi ben, porque non hai unha cabeza. Además, está pensado para adaptarse a cualquier condición. Tal vez obedece o de Darwin da adaptación propia. Sí, non, porque o sistema diseñado non é un sistema diseñado de entrada, nadie pensou crear o capitalismo. A diferencia do socialismo, que sí que ten teóricos e hai que facer así, non? Que ten la ABC del comunismo, de Preobrazhensky, Bukharin, así que diseñaban modelos, o el estado da revolución de Lenin, ou as tesis de Abril, que querían así como diseñar ou pensar como iba a facer unha sociedade socialista. O capitalismo nadie o diseñou. Smith e os teóricos, ou Say e todos estos, simplemente describían como funcionaba, pero non hai un diseño, non hai unha creación, non hai nadie que cree na súa complexidade do capitalismo. O capitalismo son moitas cousas. Primeiro é unha forma de pensar, eu sempre digo que é unha especie de tecnoloxía mental nova, é un invento humano. Un ser humano ten moitas tecnoloxías mentais. O alfabeto, por exemplo, o alfabeto nos axudou a escribir, a ler, pero é un invento, non? Pois os números, é outro invento que alguén inventou, os números romanos, depois vienen os números arábigos que viñen da India, para alguén cabilou de facer os números e cosas por estilo. Son ferramentas que nos usan no día a día. O capitalismo é unha especie de tecnoloxía mental. A forra é invirte correctamente o aforrado. O sea, en vez de gastar o aforrado, en vez de consumo inmediato, non? En vez de gastarlo nun día na playa ou gastarlo así, reinvirte-o. Usa ese aforro para comprar unha máquina nova, usa ese aforro para financiar un camión, usa ese aforro de forma sindicada para construir unha empresa, non? E con unhas reglas de contabilidade, que os beneficios tienen que ser maiores que as perdas, que hai unhas reglas que hai uns tipos de interés, etc. Pero despois, todo eso vai creando unha serie de institucións, vai creando, por exemplo, o que son as bolsas, non? Todos os mercados de empresas, vai creando, por exemplo, todo o que son os seguros, non? Vai creando todo, por exemplo, todo o que é o diñeiro,
na súa forma. O diñeiro, que é moi antigo, pero tamén é outro invento humano. Non existe desde os primitivos, non o conocí. É outro invento que nos axuda a dividir o traballo. Pensemos, por exemplo, en traballos como teu, que faríamos sin diñeiro? Non? Un xornalista, por exemplo, cando que vai, lee unha noticia cando vai comprar un kilo de peixe, ou locuta algo, non, claro, por decir, ti que lle das unha clase de matemáticas o panadeiro, ou non, eu que lle explico así un pouco de teoría do Estado, e se é para comprar unha cosa máis cara, doulle dúas clases. Non, ten lógica, eu explico-lle estes temas que estudiei eu a quen lle interesan, e que interesa, pois pagan indirectamente ou directamente unha matrícula e me financian a mí, e en cambio de eso, eu podo comprar peixe, pan, azúcar e todo tipo de bens. E tío mismo. Sí. Pero sin diñeiro esa división non podría facer así. Traballos complexos, sofisticados, como moitos dos que usamos nós, non serían posibles. Entón, o mantra que existe de que Non digo que todos os inventos Sí. son inventos humanos. E o capitalismo é outro invento humano. As bolsas, os seguros, as cámaras de compensación, non? Todos os derivados financeiros e cosas por este tipo de cosas son avances mentais, tecnoloxía que simplemente se aplica todo o que é unha maravilla, que é o cálculo actuarial. Salvou moitas vidas. Non? Ou salvou moitas vidas, sobre todo, permite que moitas persoas non caigan na miseria, porque é o pai de todos os seguros. Non? Os seguros os primeiros seguros pues, de vida que salvaban a moitas persoas pues, da miseria cando era así, que usaron, por exemplo, as mutuas obreiras, etc. Derivan todo dunha ferramenta que é o cálculo actuarial e do cálculo de probabilidades. Pues son ferramentas mentais. Entón, o mantra que existe de que a ecoloxía, bueno, o problema ecolóxico vai acabar co capitalismo, vostede cree que o capitalismo se adaptaría? Isto tamén é outro debate, e sei que é máis polémico. Pero penso que o capitalismo contribuye moito a salvar o clima máis que outros sistemas. Os sistemas antigos precapitalistas eran moito máis predadores con nos, na miña modesta opinión. E todo non tiñan o concepto de stock, por exemplo. Non? Cando leo os relatos de como funcionaban os povos primitivos, os povos industriais, tanto en Europa como en América e en outros sitios, eles non operan con concepto de stock, non operan con concepto de amortizar, no sentido de que, por exemplo, o meu avó, cando cortaba un árbol, plantaba outro. Porque senón a terra lle perdía valor. Non? Aquel bosque sempre estaba verde, eu recordo así, porque sempre, cando cortaba un árbol, pues, decía, e non o vas a ver, decía así, que non vas morrer así, pero a terra sube de valor por o mesmo feito de plantar un árbol. E de feito xa podes pedir unha hipoteca por un precio maior. Xa non é certo que non veas o beneficio, xa podes ver incluso estando vivo, ainda que o árbol tarde 40 anos en medrar. Non? Temos o concepto de stock. Nós, por exemplo, cando no uso da carne ou así, ou de cualquier outro cultivo, intentamos optimizar, intentamos con un espacio de terra que temos ter a máxima produción posible cos medios que hai e intentamos minimizar as perdas. Pero, por exemplo, por lo que leo os antigos cazaban con lume, botaban, por exemplo, animais cara un barranco, bisontes ou o que fora daquela, e claro, ao mellor rodeábanos, e botábanos por un barranco e cazábanos así. Claro, ao mellor mataban, que sei, 50, 60 bisontes dunha vez. Pero claro, aqueles bisontes, se non tiñan neveras, se non tiñan stock, tal, se lles podría boa parte do que... Claro. Do que tiñan. Nos intentamos optimizar o máximo posible. E creo que o capitalismo, nese aspecto, nos dá os medios e nos dá a riqueza suficiente para poder permitirnos pensar no medio ambiente. Se vos fixades a pensar no medio ambiente é algo que se dá cando as sociedades son moi opulentas. Sei que este tema é debatido, non quero tampouco en 5 minutos explicar isto, pero que sí que eu entendo que temos os medios e temos as formas de preocuparnos do medio ambiente, porque agora temos formas de cultivar, por exemplo, menos intensivas en terra. Boa parte do enemigo do bosque e así é o cultivo. Se nos producimos en menos espacio, liberamos bosques, como está pasando en toda Europa e todo o hemisferio norte. Optimización dos recursos. Aparte que os animais soltos, por exemplo, nos gando e nos cosas por estilo, se deixa solto, pois moitos deles comen os árboles pequenos e comen todo, se está estabulado máis ou menos, conservan máis ou menos puro o ambiente. A parte que, repito, a preocupación medioambiental e os medios para cuidar dela a temos porque temos os medios. Desde logo, por lo menos as sociedades socialistas non teñen mellor rexistro co capitalismo a hora de atender o medio ambiente, para nada, non? Porque hai varios libros ao respecto, por exemplo, sobre o que fixo Mao, o que se fixo na Unión Soviética, por exemplo, no Mar de Aral, e este tipo de cosas, toda a chuvia ácida que había na Europa do Leste, porque non había ningún tipo de preocupación ambiental. Nós temos esa preocupación.
E podemos permitirnos o luxo incluso de ensayar tecnoloxías verdes. E cree que pode o Bitcoin sustituir a moeda actual? Esa é a idea. Eu, personalmente, sou máis partidario do ouro que do Bitcoin. Do patrón ouro. Non? E, de feito, o Bitcoin imita ou replica o patrón ouro. No sentido de que hai que minalo. Esta idea de que o diñeiro ten que ser costoso de sacar. O diñeiro actual estatal se elabora, digamos, sin coste. Simplemente o Banco Central Europeo descuenta os títulos de deuda ou imprime diñeiro da forma que sea, non? A través das varias formas que ten, pero non ten coste producir diñeiro. Se entende que o minado é como o ouro, tens que minalo, tens que traballar e picar e minar. O sea, que non tens que ser gratis. A cantidade de bitcoins ilimitada. Mais ou menos como se entende que é do ouro. Mais ou menos o ouro se sabe máis ou menos quanto ouro hai. E non se prevé que veñan de repente grandes influxos de ouro. No? O Bitcoin imita tamén todo eso. Ahora, eu prefiro ouro. Claro. Prefiro ouro. Porque é máis, eu creo que é máis perfecto que o Bitcoin. Porque non precisa de intermediario. Xa. Ti para usar Bitcoin necesitas un computador. Ou algún tipo de conexión, ou algún tipo de cosa. Ouro docho e xa está. Sí. Que a pandemia do COVID foi xestionada con forte control sancionador e de coacción de liberdades. Sería posible prescindir desa coacción ou... Nas circunstancias actuais eu creo que non. Pero aquí entra o debate. No século XIX hubo un debate sobre como atender as pandemias. Un debate filosófico, incluso entre médicos e científicos, sobre como atender as pandémicas. E había os contagionistas e os anticontagionistas, non? Había uns que decían que era o Estado e a través da máquina burocrática que tiña que atender e cuidar das pandemias. E outro que dicía, non, temos que buscar métodos de outra índole, non coercitivos, para prever as pandemias. Digamos que un enfatizaba máis na prevención, etc. Por exemplo, uns pensaban, vamos a ver, higiene nas casas, ter un pequeno depósito de medicamentos, na casa tamén, non? Ter unha pequena reserva, un pequeno reservorio de medicamentos para en caso de unha pandemia, ter as casas máis ou menos acondicionadas para unha situación dese estilo, e ter previstas unha serie de pautas de conducta para evitar este tipo de cosas. O sea, educar a sociedade para que tuviera prevista para unha pandemia, non? Que pasa? Triunfou o bando contagionista, no sentido de que era o Estado a través das súas burocracias médicas e a través dos medios da forza que utiliza. Entonces, inhibiuse o desenvolvemento de alternativas. E a día de hoxe, que pasa? En que pudera ser, a día de hoxe non estamos entrenados, nin temos os medios necesarios para atender unha pandemia. Entón, a día de hoxe non quedou outro remedio que usar medios de forza, porque non se ensayaron outros. Claro. Non se inhibiu a creación de novas formas de previr ese tipo de cousas que estaban facéndose. Claro, e agora non queda outra. Agora non queda outra porque non tes reservas na casa, non estás entrenado e as viviendas e as rúas non están preparadas para unha pandemia. Nin as formas de vida sociais están preparadas para unha pandemia. E co potente que son os medios de comunicación, non poderían manipular ou informar de alguna forma para nun corto prazo? Porque a corto prazo che ven a cousa, non te dá tempo a ensayar as novas, porque xa non as preparaches. Xa. Pero agora habría que empezar a preparar a siguiente. Sí. Pero non estamos facendo eso, nadie nos di de preparar a siguiente. Xa, eso é certo. Pautas de conducta, por exemplo, ter máscaras na casa, carai, unhas poucas, guardadas, para cando veña a siguiente, ter un mínimo de medicamentos anti todo eso, e pautas de conducta, incluso a propio diseño das vivendas pensado para eso, que non estaba pensado para eso tampouco. Falando de educación, vostede ten dito que, por exemplo, que as matemáticas provocan que os nenos cuestionen se ten máis razón a familia ou o Estado. No, a vexo, eso o di unha serie de autores, o di Maurice Clini, un historiador de matemáticas, é un científico español que non sei se está vivo, que se chama Julio Pascual, que escribe un traballo sobre eso, que me chama moita atención, non teño pruebas desto. Quero dicir, boa parte do sistema escolar, tal como se plantea en moitos países occidentais, trata de pensar que en caso de dúbida que sabe máis o profesor, ou sabe máis, digamos, o Estado que sabe o individuo. Máis que o profesor, o Estado que o individuo. E que o conocimiento que dá o Estado é o correcto, e o conocimiento que ten os individuos por outros medios, eso non é correcto. Non? E iso se construye a través non das matemáticas. As matemáticas é unha ciencia imprescindible, senón do uso que se fai das matemáticas, que é moi distinto. Porque as matemáticas poden ensinarse de moitas formas. Tampouco quero dicir os profesores como teñen que facer, pero digo que moitas veces se plantea que en caso de duda
entre ti e teu pai, entre teu pai e o profesor, moitas veces se trata de que sepa máis o profesor, ou que aparente que sepa máis o profesor que sabe teu pai, ou tua nai. Non? Esa é a idea. Pero non só se fai isto, se fai eso se consigue. Se te fixas o goberno, nesta pandemia, cando fala el experto, fala el que sabe, e ese que dice como hai que hacer, e todos, en xeral, creemos, ese vertiente, o mellor é certo, non estou dicindo que este mentindo a propósito, pero, e a idea de porque creemos máis esos señores que os outros, que teñen de particular, non? Sí. Iso creo que se consigue a través de sistemas como estos. Repito, non das matemáticas son preciosas, a mí me gustan moito, me gusta ler de matemáticas e disfruto moito con elas, sino como se ensina. Iso que decline, por exemplo. E habería alternativa que o Estado controlase a educación? Porque o que vexo de elementos previos era que controlado, por exemplo, pola religión. E tampouco me parece un exemplo. A religión, sí. A ver, os estados, cando expropian as religións, por exemplo, na reforma, o fan para controlar as terras que teñen, pero tamén o monopolio da educación. Porque queren educar queren controlar, digamos, o sistema, o aparato educativo. A ver, a educación... Primeiro, que é educación? Ensinar unhas pautas básicas. Espera, ti cando... Vale. Non, vamos a ver. Ti sabes usar un móvil, polo que veo, si, non? Sí. Levache algún ancianxo na clase ou... Non fun eu. Aprendeches ti, moitas cosas que aprendes ti. Unha persona, por exemplo, que sabe vestirse. Sabe vestirse elegante, combinar eso como aprendeu. Non? Hai moitas cosas que se aprenden. Aprender a usar o Instagram, o WhatsApp, estas cosas todas. Non che ensinaron formalmente, vas aprendendo ti cos teus amigos. Eu veo rapaces novos eruditos en fútbol, por exemplo, saben, Kaká, ou así, calquera destes, Nolito, cualquier futbolista así famoso de hoxe, pues saben deles, Iago Aspas e tal, cuantos goles meteu contra o Madrid fai 2 anos, e ten erudición a borde, e además saben de reportes raros. Eso ensina na escola, non, simplemente ese rapaz ou esa rapaza ten interese nese tema, lee, busca xornais, ve partidos, está enterado, lee a prensa especializada ou incluso chega a estudiarlo profesionalmente. Pero non necesita que te ensinen na escola, simplemente unha persona... E porque as personas deses temas que lles gustan saben moito, en cambio dos temas que lles ensinan, digamos, pola forza, pois parece que saben menos. Como digo eu, repito que non é culpa dos profesores, eu creo que moitas veces está como está diseñado. Os institutos, as escolas tiñen que ser como o liceo, ou a academia de Platón, unha cosa así, unha erudición ali a salir os rapaces da escola correndo a comprar la crítica da razón pura. Oye, que eu teño visto por 4 euros, en librerías de segunda man. En cambio, por exemplo, para beber ou para ter cousas, eso teñen cartos, pero para comprar a crítica da razón pura, ou un poemario, ou un libro de matemáticas, ou un libro de historia, hai non moi baratos en moitos sitios, porque os rapaces non van correndo a comprar esas cousas, que é o que falla. Porque, mire, medios temos máis que nunca. Os profesores excelentes, profesionais. Temos medios... En cualquier instituto, cualquier escola, temos medios de internet, de biblioteca, fabulosos, como nunca na historia da humanidade, ou hasta o século XX e XXI, os seres humanos non tiveron acceso a tantas. Teñen acceso a todas as obras de arte de la historia e de todos os tempos en internet. Teñen acceso a todas as obras musicais de todas as calidades en internet. Teñen acceso a millóns de libros gratuitos en internet, e aparte, se se poñen a buscar por aí, hai moitos libros, sobre todo os clásicos, son moi baratos de comprar. Librerías de segunda man, hai páginas de internet para comprarlos baratos ou descargalos, sobre todo os clásicos que non teñen dereitos de autor, porque a xente non gasta o tempo así. Eso é o que pregunto eu. Depois de gastar miles de millóns de euros neso, porque non, repito, en cambio os veo, non todos, obviamente, pero veo que para beber moitos teñen cartos. Pode ser que Os cartos desa bebida poden comprar libros, Sí, pode ser que o propio poder do Estado lle interese unha poboación menos inteligente. Non sei se lle interesa, porque iso é moi conspiranoico. Mais que moi inteligente, eu creo que interesa en determinados hábitos, digamos, controlar as fontes de información. Controlar, digamos, o que saben de determinados temas. Por eso, digamos, os contidos xerais dos sistemas educativos, pero non en España, en todo o mundo, non é unha cousa só nosa. Estas cosas se inventaron os franceses há moito tempo, o Ferri inventou unha educación prusiana, no século XIX, inventou Horace Mann, Estados Unidos, e outra cosa, a idea de crear un currículum con unha serie de materias, porque todo o mundo ten que estudiar o mismo, isto tampouco entendo. Que?
Si, se fóramos por intereses. Non, pero porque ten que estudiar todo o mundo o mesmo currículum, a mesma edade e ao mesmo tempo. O sea, imagina que obrigan a todos os nenos a ler o mesmo periódico todas as mesmas horas. Todos protestarían, non? Pois aquí, así porque non podes, non sei, supoño que técnicamente igual non é posible, e os pedagogos me dirán, non? Pero supoño que podría facerse alguna cousa, algo máis modular ou algo máis distinta, non? Porque todo ese que ten que ter todo o mundo saber o mismo. Sobre todo, desde o mesmo punto de vista. Os mesmos filósofos, os mesmos literatos, non só na mesma historia, porque ten que estudiar todo o mismo, non podemos estudiar cosas distintas. Nós, todo o mundo, somos distintos, que estamos aquí nesta sala, vestimos distinto, non pasa nada. Comemos seguramente distinto, non pasa nada. Temos gustos distintos en moitas cousas, non pasa nada. Qual é o problema? Porque temos que saber todos o mismo. Bueno, supoño que é unha cuestión tamén de que habría que facer unha inversión moito máis grande en profesores e... No, pero non sei, por eso digo si é unha cuestión técnica ou non, eu repito que non sou pedagogo, non sei, de alguma forma se podía intentar, pero desde logo porque non se pode variar un pouco, non? Sí. Porque o canon literario o mesmo, o canon, non, a historia tende a ser a mesma, ou ese tipo de cosas así, non? Sobre todo o canon filosófico, eu creo que en filosofía hai moitos máis autores que os que veñen no canon. Mas, se a xente lee Arcipreste de Ita, lo lee con deleite. No, que eu veo nos meus sobrinhos, o veo cando estudiaba, e cosas así. Entón, para que ven a salto de que ven eso? Non? E máis, é unha falsedade, porque dices, no, leemos todos a Platón. Vale, leemos a Platón pode ser unha cousa boa, non pode discutir. Pero a xente non lee a Platón, lee o que vai a entrar no selectivo de Platón. Que é moi distinto. E máis sabes o que vai a entrar para que só estudies eso. Sí. Na sociedade actual hai... Bueno, antes coñecíase máis as persoas como pues, teu mestre, sí. Aquele o panadeiro, sí. E agora non, hai máis mobilidade laboral. Que opina desa cuestión? Como mobilidade laboral? Pois que ou se pode ser pues, xornalista, traballar nunha empresa, pero dentro de 5 anos, pois... Outra cousa é, se estás en Galicia, acabas intentando estudiar para ser funcionario. Eso que din da aceleración. Claro, incluso os traballos moi estables son moi mudables. Tens que estar aprendendo cousas novas. Quer dizer, eu velho, pero pasei por un montón de aprendizaxes. Eu aprendi a escribir en máquina. Despois pasei ao computador a escribir WordPerfect. Despois pasei as cousas modernas. Despois teño que estar sempre adaptado ás tecnoloxías móviles, ou teño asignaturas electrónicas, todo o día cambiando de cousas. Supoño que todos os traballos, non hai un traballo que sea seguro. No sentido que traballo que exactamente vai ser o mismo dentro de 20 anos. Algúns, moitos serán, outros non sabemos cuáles, porque están en perpetuo movimento e non pode dicir que tal sector está a salvo do cambio. Eu mismo, nestas pandemias, tengo que aprender a dar a clase online. E supoño que eso, os profesores do futuro non lle vai quedar outra. Pero van ter que dar clase de outra forma. E non te pode ser necesariamente malo. Vas ter que dar clase de outra forma, porque ahora xente se aprendeu a dar clase así. E os estudiantes xa se acostumbran a dar clase así. É dicir, que a riqueza de medios que hai, por que non baixar podcast ou cosas polo estilo, e velos tamén dunha forma máis modular? Non? Hai todas estas formas de ensino que hai por internet, tipo Coursera, Academia Khan, cosas polo estilo, que teñen cursos enteiros grabados en internet, que podes velos de forma modular, porque agora me levanto ás 10, pues, cada persona ten os seus ciclos vitais. Eu son unha persona que son máis ben de tarde e noite, xa mentalmente, pola mañá estou dormido, empezo a despertar así pola tarde. Pero pouco non podo usar as horas que me conveña a min unha ducha ou ir un podcast ou ver un vídeo cando me conveña a min e despois combinar ou cosas polo estilo, non? Saberes distintos, eso un día é posible e é casi gratuito. Se non é gratuito de todo. Por que non podemos o profesor orientar nestas cousas? E seguir como nos tempos de Platón, dando clase. Porque non houve gran cambio, Hai un bello debate que se o ser humano é bo ou malo por natureza. Ou se move por poder. A ver, cada ser humano é distinto. Eu non teño así unha antropoloxía filosófica. Non de como é o ser humano. Eu non sei exactamente como é. Eu intuyo que é autointeresado, pero non ten por que ser necesariamente malo. Ora, supoño que o malo ou bo habrá grados tamén, e habrá que definir que é malo tamén.
Eso é un gran debate, un gran debate, como un gran debate de se o ser humano nace así como é ou faise. Porque algúns os panpsiquistas, que se chama así, queren cambiar a... Pensa que cambiando a educación, pues cambiar o ser humano de todo. E eu, algo sí, non de todo. Non sei, que non o sei, é un gran debate, me gustaría saberlo claro. Alguns pensan que o ser humano como que non ten arreglo, non? Que é así como é e tal, e podemos vernizalo un pouco así para facerlo mellor. Outros din que cambiando o sistema educativo, así tipo Rousseau, así, cambiando a educación, o ser humano cambia. E algo cambia, pero tampouco cambia de todo. Penso eu, non? Por exemplo, veo que estas guerras que hai agora, pues a xente está máis, non sei se está moi educada, pero máis educada que fai 100 anos está. Máis escolarizada, teñe máis cultura, máis internet, máis cosas. Se ven esta guerra, rusos e ucranios usando TikTok, usan todo tipo de redes, e suben e cosas, e baixan, e así, non? Son xente que son modernizada, que teñen acceso á información, pero sin comportantes como antes. Casi como antes, por lo menos. Entón, non o sei. É complicado. É complicado porque supoño que sea unha dialéctica das dúas cousas. Unha dialéctica entre naturaleza e educación. Non creo que as dúas son importantes, pero non sei en que proporción. Un dos entrevistados que tivemos foi Martiño Noriega. Sí. E pedimos que deixase unha pregunta para vostede. El di: como consegue defender o señor Bastos unha posición nacional galega e un apoio ao neoliberalismo e ao Partido Popular? Di el. Pregunta. Bueno, porque eu son un nacionalista galego de dereitas. O sea, unha Galicia independiente vai gobernar o PP igual. Non, o sea, que Galicia sea independiente non quer dizer que a base social cambie de repente, o que aparezcan galegos novos, será a mesma xente que hai agora. Se a xente que hai agora vota polo PP, unha Galicia independiente, pues será como Irlanda, pues votará partidos de PP, non hai nada que impida todo isto. E despois, que Galiza independiente, ou que Galiza soberana, ou que Galiza autónoma, ou que Galiza federal quer? Pues, unha Galiza socialista ou unha Galiza neoliberal? Pues, unha Galiza neoliberal. O sea, neoliberal. Eu non son neoliberal exactamente. Son máis ben para neoliberal. Pero a idea é que eu quero unha Galiza capitalista, como Irlanda. Eu non quero ser así como Albania, nin un país, ou nin como Cuba, con todos os respetos, que eu non son antiimperialista, non me quero meter nos asuntos dele, pero vivir como en Cuba non quero. Aquí, os cubanos son soberanos que viven como queiran. Eu voto o traballo para que Galicia non sea así, que Galicia sea como Irlanda, que sea como Luxemburgo, que sea como Estonia, que son países do tamaño ou máis pequenos que Galicia, que xa nos superan en renta. Os países bálticos xa nos superaron en renta. É vostede independentista? Eu creo que é unha posibilidade. A ver, non me preocupa moito, me preocupa máis ben pois, que a sociedade galega se conserve e sigamos conservando o idioma, sigamos conservando nosa, agora que dicen a xente fina, convivencialidade, e esta forma de ser nós, e así eso me interesa. Ora, a independencia eu non veo mal que un pobo se independice, non sei porque hai unha especie de unión sagrada. Eu creo que é un concepto sacado da Iglesia Católica. A Iglesia Católica histórica horrorizaba o cisma, non? Que houbera divisións, e parece que o Estado moderno horroriza o cisma. Non sei por qué. Non sei por qué, porque non... Quero dicir, nin a Chequia e Eslovaquia lle pasou nada por separarse. Estonia, Letonia e Lituania, que están mellor agora ou cando estaban en Rusia. Non. Digo, non pasa nada. Irlanda está mellor cando estaba agora ou cando estaba con Inglaterra. Hai dúas, a máis aí é fácil de comparar. Porque hai unha Irlanda que quedou en Inglaterra e unha Irlanda que marchou. Iso non quere dicir que odies os demais, nin que teñas que pelearte cos demais, simplemente, incluso, pode haber unha nación dividida en varios estados, porque esa idea de que é un estado que ten que atravesar unha nación tamén é unha idea tamén decimonónica. Alemania de principios do século XIX era unha Alemania dividida en 30 ou 40 unidades políticas, pero eran igual de alemanas que agora, Schiller, Goethe, non? Toda esta xente que escribían aqueles poetas, Heine, todos aqueles poetas, eran poetas alemáns, escribían en alemán, pero non había un estado alemán. Goethe era o ministro do interior de Weimar, se non lembro mal, tiña 100 policías a súas órdenes, que era un o que chamaríamos un microestado, pero era un país relativamente próspero, pacífico e de unha elevadísima cultura, pero seguían sendo alemáns, pero porque ten que estar unido nun solo estado. Eso é unha cuestión que hai que dividir, que discutir. Ora, isto que teño llevanía aos españoles? Non, ningún, non teño eu cuitas con eles, ni nada así polo estilo, non é unha cuestión dese estilo. Ora, si entendes que estando mellor solo ou que sea, e a veces pode ser conveniente, é dicir, nas relacións humanas
Cando dúas persoas discuten, pois se separan e xa está, unha parella, amigos, e non pasa nada, non hai por que chegar a violencia, se separan cada un para a súa casa e non pasa nada. O problema é cando queren mantelos unidos pola forza. O sea, quere marcharse porque que problema hai que se te rompe a ti se marcha? Non? Non veo eu ese terror ou así a calles secesións. Como se pode mudar entón o declive de falantes en lingua galega? A ver, isto é un vello debate. Eu creo que usando a política non é a mellor forma. Ainda que pode ser unha, non? Pero non é a mellor forma. Eu creo que os galegos temos que aprender tamén a autoorganizarnos. Non só depender, digamos, de que o Estado nos protege o idioma, sino montar asociacións de cosas como estamos facendo nós agora. Non depende de ninguna administración pública no colectivo, simplemente nos juntamos, falamos, damos unha conferencia, damos unha charla, intentamos falar o idioma e intentamos discutir estas cousas, ou escribimos, ou sea, non? Todo que sea, ou damos unha clase, ou así, decir, non está o problema. Pero creo que tamén hai que empezar por abaixo, non esperar que o Estado proteja todo. Mire que o Estado galego, perdón, o lingua galega resistiu moitos séculos sin Estado ningún. Non? E hai que ver tamén entonces como se fixo. No teu artigo semanal de Nos Diario desta semana afirmabas que un revolucionario, que Mao dicía que un revolucionario sabe moverse como peixe no auga. Sí. É porque en Galicia o Partido Popular parece moverse mellor pola xente que o venera que o Partido... Primeiro que o PP ten un componente tamén certo, non é un partido nacionalista estricto, pero sí que é un partido así que conoce mellor o país, si queres chamarlle así. Porque un partido que ten forza nas cidades, un partido que ten forza no rural, ten nas cidades grandes, nas cidades pequenas, nas aldeas, e en todo o espacio do país. Entón, parece conocer mellor o país que conoce o nacionalistas. Os nacionalistas deberían conocer mellor o país. E moitas veces, pois, repito, sin criticar o que eles fixeron moito, que non estou aquí criticando para nada, que moitos fixeron e bastante máis do que fixen eu, tamén hai que decirlo así. Traballaron e lutaron por moitas cosas, pero a veces como que non entenden o país e se apartan das formas si queren máis tradicionais do país. Por exemplo, non se lleve por exemplo, unha romería, non se lleve así nos actos de eso que se criticaba esa cosa así, que non nos actos populares ou así, parece que están máis cómodos como noutro tipo de ambientes. Non é churrascada. Si, non é churrascada, parece que non lle gusta andar onde anda a xente popular, a xente que fala galego de verdad, porque ti vas ás romerías, vas ás festas ali ao Corpiño de Lalín, ou vas a sitios así, ali está, sendo así decimonónico, ali está o folgués, si queres, está o espírito da nación ali, está o paisano que se comporta como se comportaba antes, que fala un galego perfecto, que ten a forma de ser ou de vida típica dun galego, que come como un galego, que se relaciona como un galego, non? E parece que nos sitios é onde máis falta. E parece que está preocupado por debates que son debates que veñen como importados, non? Si, é que total, queda moito para chegar a eso. Este artigo iba por o laicismo, non para meterme con o laicismo. A idea era de, bueno, o laicismo é unha cousa que ven de Francia e ven así, que son debates que hai por ali e así, e despois se copiaron en España. Pero parece que queres facer un modelo destes aquí, sin ter en conta que a raza tamén comparte da tua historia. O sea, a historia dunha nación hai que tomar inteira, non podes collela así como te gusta a ti, non quitando as partes que te son progresistas e as que non son non te gusta. Esta nación está moi influída pola Iglesia Católica. Desde os símbolos, a toponimia, a antroponimia, todo está a ordenación do territorio en parroquias está moi influído. Vale, pois non te gustará, e tes todo o dereito do mundo a que non te guste, pero non podes negalo. Parece como queres borrar unha parte do país, como se solo houbera antiguamente irmandiños e cosas por o estilo, e os irmandiños non estiveran encardinados nunha sociedade. Non, parece que só colles o que te gusta, non? O mariscal Pardo de Cela, vas seleccionando e como se non houbera a Catedral de Santiago, se non houbera construído todo isto alrededor desto. E depois apunto outra cousa que a mí me chama a atención. Unha persona que cambia de religión, que abandona todo o pasado religioso con todo o seu dereito, moi probablemente non quede aí. Unha persona disposta a cambiar, cambia de todo, Non só cambia, abandona a religión, tamén abandona a lingua. Tamén, porque se podes ser modernos, vamos ser modernos de verdad. Non? Abandonas a lingua, abandonas a forma de ser, a forma de relacionarte, abandonas
repito, unha cosa que sempre me gustou moito é o botellón, non porque me parezca ben ou mal que os rapaces beban, a la eles, senón a forma. As nosas relacións máis bellas íbamos a bares, íbamos a cosas así. E agora parece que se xuntan como fan en Andalucía, porque Andalucía fai sol, aí é normal que se xunten así, que non chove pola noite, porque esa forma de reunión é propia de sitios calurosos, que fan notas calurosas, que poden xuntarse, pero aquí que pinta ese tipo de cousas, non? Pinta no sentido que entendo a lógica, pero non podía buscar outro tipo de fórmula, non? Parece que estás imitando sempre unha persona que perde as raíces, non as perde só na religión, que é unha cosa que pensas en ti, que vamos a acomodar, non, vas perder moitas máis cousas. Pode deberse ese tal por o citado autoodio que temos. É que temos moito autoodio e moitas veces os nacionalistas tamén o teñen. Porque parece que hai cosas do seu pasado que como que renegan deles. E, bueno, a ver, toda nación ten aspectos oscuros. En Francia houve fascistas e bastante fascistas, en Alemania, en Italia foi podes criticalos, pero non os apartas da nación. Non, como que estos non son, sí que son. E ti tamén tes aspectos que poden non gustarte, pois tens que te son da nación e incorporalos e debatilos, pero non negalos. Porque parece que como se quixera que só é da nación as cousas boas, non? E a nación, como todas as nacións da Terra, temos cousas malas. E temos moitas cousas boas. E temos pasados, pois ao mellor que non son moi agradecidos, pero hai que asumilos tamén. Cales son os teus referentes políticos? Eu non, sabes que non son moi político. De entrada, pero como referentes, a que te refieres? Os referentes intelectuales, pero que falen de política. Bueno, si, teño uns cuantos. Me gustaban filósofos políticos, te refires? Sí. Non políticos. Pois me gusta moito, por exemplo, Bertrand de Juvenel, por exemplo, me gusta Louis von Mises, me gusta de Murray Rothbard de Escribín, non? Hai moitos, me gusta moito un sociólogo que se chama Stanisław Andrzejewski, teño así moitos referentes que penso que analiza moi ben a Charles Tilly, me gusta moito tamén en moitos aspectos, non? E despois no aspecto político, de política práctica, a mí me gustan os políticos oscuros. Eu sempre digo que o político bo é como o árbitro, o que non se nota, o que non pasa a historia. Por exemplo, antes en historia de España falaban dos Austrias maiores e os menores. Os Austrias maiores eran Felipe II, así que conquistaban moitas terras. En cambio, dos Austrias menores casi ninguén fala, ou non están, digamos, tanto no imaginario. Digo por poñer a historia de España, non? Felipe III, por exemplo, é un rei que nunca, dentro da medida do posible, intentou non meterse en guerras, intentou non meterse en líos, intentou... En cambio, está moi denigrado, como unha cousa menor, que de declive, e así, pues, para mí ese tipo de reis me gusta. Igual que me gustan as épocas oscuras. Que pasaba nesas épocas oscuras, non? Así, por exemplo, hai unha cosa que me chama a atención, por exemplo, cando eu teño no despacho, teño un póster dos reis da Galiza, de todos os reis da Galiza. Creo que hai 100 anos que non se sabe cuáles eran. É dicir, hai 100 anos, no tempo dos reis huevos, hai como 100, 70, 80 anos, unha época, que non se sabe quenes foron os reis. Que había ali? Non había nada. Claro. Que? Mas a sociedade seguiu porque hasta aquí chegamos, non? E se farían cousas e así, non pudo haber unha interrupción histórica, non? Que pasaba ali? Se pasa a alta Edade Media, cosas destas así. Esas cosas me gustan moito, non? O declive de Roma, ou cosas así, o que se chama declive, non? Porque moitas veces a historia se presenta etapas de gloria, son etapas moi imperiais, moi bélicas. Cambio, etapas así tal, son como etapas máis pacíficas, máis oscuras, que a vida transcurre, digamos, sin grandes cambios ou sobresaltos, non? Esas son etapas que me gustan a min. Vostede di que é ateo do Estado, ten manifestado. A ver, hai xente que é atea de religión, ou de Deus, no seu dereito. Eu simplemente no Estado non creo. Non creo que teña existencia física. Sí. Non a eso me refiro. O sea, o que din os filósofos non ten existencia ontolóxica. É dicir, non hai unha persona chamada Estado que poda cenar ou falar con ela. Non que non ou como a podan presentar ou sacala a bailar ou unha cousa así por estilo. Non existe tal cousa. É un imaginario. Nese aspecto, o imaginario que esconde o poder de persoas concretas. E iso que me gusta resaltar. Eu queríalle preguntar por que opines sobre esas persoas concretas. Para que, bueno, que diga que opina. Por exemplo, Ana Pontón.
Pero es que non son persoas concretas que gobernan. A ver, Ana Pontón é unha persona moi traballadora, por pouco que conozco, non que conozca moito, pero que Tate é unha persona moi traballadora, moi tenaz, moi centrada no seu, e eu creo que se persevera, pues pode ser presidente de Galicia. Se persevera, tarde ou temprano, os outros poden cometer un erro. E se ela persevera e sigue así, pois pode chegarlle ben. Rouco Varela? Eu admiro moito. Eu sinto moito, para mí a debilidade, para mí é dos mellores políticos que deu Galiza. Que pasa que como non é un político electo, nin un político do Estado, sino que é un príncipe da Igrexa, pois se lle valora menos. Para mí me gusta moito porque é moi... ten todas as dotes do político. Eu non podo evitarlo, que eu... gustame velo, porque como maniobra, como fala, como dice, con todos os tópicos do político. E eu o admiro moito. Abel Caballero? Pois é un político, como decía antes, que está como peixe no agua, non? Sí. Entende ben, eu son de Vigo, bueno, vivo en Santiago, pero vou bastante a Vigo. Entonces, é unha persona que entende ben Vigo. Entende ben, se non se pode explicar esos resultados. E o povo tamén o quere. Tendrá seus fallos, tendrá seus problemas, pero entende a psicología do vigués e entende, se preocupa polas súas cosas. Esas cosas así que, por exemplo, hai un político socialista, pois isto co Santo Cristo ou coa cruz que piso ali, a cruz esa que hai no Castro, non? Entende ben, o povo os os máis laicistas, os máis radicales, sí que lles pode afectar, pero esa xente é unha cousa que le vai desde que son pequenos, tampouco lles afecta gran cousa. Tampouco lles impide, digamos, non é unha agresión contra a libertad religiosa, simplemente é unha cosa que viron ali, que lle gusta, que é un espacio que é bonito e ele o arregla, e hai xente que lle gusta eso. Por eso ten votos do PP. Beiras? Beiras é o mellor orador que deu Galiza. Moito tempo, é un gran escritor, é unha persona señal, como todas as persoas señales, pois ten defectos, ten virtudes, pero é unha persona moi brillante. Cando se ponga, eso sí. Políticamente é distinto, non? Porque ten, a mellor polas alianzas que ten, ou así, pode ser máis discutible como orador, como líder político. É o Castelao do noso tempo, eu creo. Crees que se equivocou cando a ruptura de non me meto neso, porque el decide o que quer. Rompeu con a trayectoria, digamos, non? Pero non me meto neso. Son decisións súas e do respeto que lle teño, que non é unha persoa, repito, jamás que é brillante, ten xestos teatrais, porque ele traduce o teatro, ele é unha persona moi interesante, foi un gran economista, entón é unha persona así como moi brillante. E Alfonso Rueda? A ver, está por ver. Eu creo que é unha persona... pode facelo ben no sentido que, bueno, que é unha persona... A ver, en política non só hai que saber liderar, tamén hai que saber estar no teu posto e saber obedecer. Eu nunca lle pillei ningún renuncio. Mira que é difícil un político que lle pille sempre pilla algunha metedura de pata. Entón é unha persona que sabe estar no seu sitio e ora tocoulle outro. Vamos a ver como fai. Non? Pero creo que ten potencialidade. E Feijóo? Feijóo, bueno, foi tamén vai ser un dos políticos recordados da nosa terra. Eu creo, a ver, obviamente non é un político nacionalista, pero bueno, el fixo moito por consolidar as institucións do país. É dicir, Galicia é unha autonomía moi institucionalizada, é unha autonomía que funciona bastante ben, en comparativa con outras comunidades autónomas, eu creo que das mellores, a nivel administrativo, pero funciona bastante ben. Conservou, supo manter ben as contas, digamos, que permitiu unha Galicia viable. Miren, hasta pode ser un paradoxo, unha hipotética Galicia independiente, deberíalle moito a Feijóo. Ainda que non o sea así, ainda que el non o sea, digo que unha hipotética, debería porque el construiu boa parte do que permitiría a unha Galicia futura funcionar. Digo, ten administración, ten un funcionariado preparado, ten unhas infraestructuras, ten unhas cosas que el parece que non, pero contribuiu a crear todo eso. Bueno, el é o povo galego e o seu goberno, non? Pero, curiosamente, pudera ser así. Fraga Iribarne? Home, tamén foi un dos pais da autonomía galega, non? E, además, si ben Feijóo deulle un peso administrativo, Fraga tamén, paradóxicamente, deulle un peso político. Na época era un político de primeira liña que viu a Galicia, entón, deulle peso político a autonomía, non? E el gustabanlle máis os símbolos, os xestos e os gaiteiros e cosas por estilo, pero tamén contribuiu a crear unha conciencia. Si ben Feijóo crea, digamos, un aparato administrativo, crea unha administración que funciona, ou que é capaz de funcionar máis ou menos sola, Fraga dalle un simbolismo político. Pedro Sánchez?
En que sentido? A ver, Pedro Sánchez, penso, a ver, a mí non me gusta, non estou criticando a nadie, porque tampouco, non é o meu estilo criticar a xente. Ele é un político moi, é oportunista, pero un político hábil e ele escribiu o libro da supervivencia e é certo. Ele é capaz de sobrevivir moi ben e zafase como os gatos, zafase do problema. E isto tamén require certa habilidade, non é? E foi capaz de aprobar o orzamento, foi capaz de manter isto con moi poucos escaños. Entón, alguna habilidade ten que ter, por lo menos de tipo político. O que pasa, claro, supoño que os xestos e a tal, non lle favorece, non? Parece que así como moi estirado, a mellor non é, non teño a sorte de conocerlo, a desgracia, non? Pero parece que ten estos, é capaz de ter estos xestos, estas habilidades e así. Digo que non lle acompaña a imaxe. E non sei se algún dos presentes, antes de rematar, quere facer algunha pregunta. Yo sí. Es una pregunta, bueno, una pregunta o una reflexión en relación con lo que hablabais antes del Carpe Diem. Me da la sensación, a ver qué es su opinión, de que realmente la sociedad ahora mismo está como está porque nuestros padres nos educaron en base a cómo ellos fueron educados. Cuando había una guerra, las necesidades básicas en ocasiones no estaban cubiertas. Entonces, cuando sus padres consiguieron educar a nuestros padres cubriendo las primeras, o sea, la comida, el abrigo y todo eso, pues entonces nuestros padres querían educarnos un poquito mejor. Entonces nos permiten cosas y lo que buscan, como que lo que buscan ahora es que los hijos sean felices. Sí. Y él es como que está un poco equivocado pensando que ser feliz es darle todo lo que piden. Entonces, muchas veces no se sabe educar a la gente en la frustración y en el no, y en el que no todo tiene que ser ahora, como tú quieres, y que puede ser más en base a cómo era la sociedad antes y cómo está siendo la sociedad ahora. Un poco lo que decía, ¿no? Que si tenemos creemos que todas las cosas que tenemos vienen dadas, vamos a aspirar a otras cosas que al final y no valoramos lo que viene dado de abajo. E ese é un problema. Efectivamente, non hai, a ver, non creo que tampouco que se educara como antes, non concilicios ou cosas por estilo, pero certa capacidade, efectivamente, de frustración, certa capacidade de adaptación, digamos, a unha situación peor, non? Sempre digo que, por exemplo, cualquiera que estudie como se educa pues, os nenos ou as nenas nos colexios de élite, esos internados, así, dice, por que pensades que educan ali con blanduras ou educan con dureza? Que crees que os duchan con agua quente ou con agua fría? Quero dicir, para que os educan? Educan para saber resistir nunha situación peor, pois se hai que dormir no chan, se hai que ducharse con agua fría, ou comer coa comida tasada, por exemplo, non? Claro, eso é unha educación, curiosamente, que é a que levan as clases dirixentes, precisamente para autocontrolarse, non? Ser capaz de adaptarse a outro tipo de cosas. Ora, boa parte do sistema educativo é iso, que non se frustren, que non sufran, que non suspendan, que non digan que non vai a ser que se depriman, non, claro. Eu suspendí moitas veces e me foi ben, académicamente incluso, pero me viu ben aquela cousa, que non me decían que si a todo daquela. E despois tamén esa capacidade de adaptarse implica, por exemplo, que se ven unha crise económica, eres capaz de tomar as medidas económicas a tempo. Ora que estamos vendo, ten toda a pinta de que está chegando unha crise económica nova. Ten toda a pinta, por lo que estou vendo, intuído, espero equivocarme, pero ten toda a pinta de chegar unha crise económica. Podría atenuarse se desde hoxe empezamos a recortar ou a asustar un pouco o gasto para cando veña despois a crisis, porque simplemente, por exemplo, se deixamos de acumular deuda, cando chega a crisis, pues, temos máis colchón para actuar. Pois implica actuar hoxe, cando ainda te van ben as cousas, guardar. Pero parece que non se quere así, parece que cando hai un peso temos que gastalo, temos que queimalo, non podemos decir, vamos a ver, espera, vai vir mal, vamos guardar un pouco, este ano non vamos subir tanto os soldos, non vamos a subir tanto as pensións, non vamos a subir tantas cosas, vale, que a mellor sei que é impopular, sei que nadie gana unha selección, sei que non se pode decir os teus discursos, non digo eu porque non me perdona, sin chegar ao extremo, non vamos a un pouquiño a congelar ou a facer un pouco, non? Para que? Para cando veñan maldadas, pues, primeiro, que estemos acostumbrados, e segundo, que o daño non sea tan grande. Porque parece que a veces non aprendemos, non? As pensións en Portugal recortaronlas brutalmente non fai tanto tempo, en Grecia recortaronlas brutalmente fai pouco tempo. Todo eso podía ser evitado se uns anos antes non actuaran como se non pasara nada.
Que pasa? Xa o sei, as sociedades modernas, o votante, ou moitos votantes, non queren que lle recorten, toquen nada, parece que é algo... Pero despois, a propia realidade das cousas te pon e te obriga a recortar ou a sacrificar aínda máis. E iso, claro, explicar isto, eres un fascista, eres un facha, claro. Eu non sei que ten isto de malo. Simplemente previr un pouco, carai. Mira que pode vir, ponte, frena isto, que se non te pode, vai pasar despois, pero non, eu non creo que haya político que se atreva a decirlo. E iso é por esto, en parte por esto. Porque queremos vivir el día hoy, non queremos el mañana, non? Eu vi, por exemplo, nesta crise, nestas outras crisis, o povo polaco, os povos do resto de Europa, que son povos moi sufridos pola miseria que pasaron e polas condicións tan duras, pois foron capaces de adaptarse ben e non sufriron casi nada a crise, porque tomaron as medidas e cando ven que tomaron unha medida dura aceptaban e foron capaces de previlas, entón casi non tuveron problema. En cambio, nós chegamos ao último día, a Zapatero, por exemplo, hubo que chamalo, tuvo que chamar Obama, mira, non pode seguir gastando así. Chamou no Obama, chamou no presidente de China, chamou no Merkel, mira, que non pode seguir así. O cortas ti, o te cortamos nós, non? E tuvo que ser casi pola forza que cambiou, non pudo el... Mira que llevaban, decir, previr un pouco, e agora me parece que máis ou menos estamos na mesma. Nadie quere tomar ninguna medida deste estilo. E iso é polo cortoplacismo. E tampouco chegar a sacrificios de morrer de fame. A ver, un pouquiño menos, non? Todos, pero claro, ten que dar exemplo tamén primeiro os xefes, non? Pero un pouquiño menos, se vamos un pouco así, conselamos este ano e o seguinte, pero vamos a poder, pero despois saímos ben, non? Como se nada pasar, non? E iso é o que veo eu nestas actitudes. A mellor, pois pode ser unha cousa que son de outra xeración ou teño outros valores, pero eu veo así, polo menos. E, además, sempre é mellor que te corten a punta do dedo a que teñen que cortarte despois a man, precisamente por deixalo medrar, non? Por ir deixando, claro, ese tipo de cosas son así. O problema é que sempre sufren máis débiles, ese é o problema. Sí. Eu teño un par de cosas que decir. Andas estiveredes falando bastante sobre educación, eu son pedagogo moi novo, terminei o seu último examen do grau e podía matizaros moitísimas cosas, pero por a falta de tempo podíamos, o deixamos por outra ocasión. Eu só quero facer un apuntamento moi importante sobre a última parte da conversación sobre o nacionalismo galego e as ideas libertarias, que é un voto máis importante que esperaba esta conversa. O nacionalismo galego, se quere sobrevivir, necesita aprender das ideas libertarias, punto. O nacionalismo galego é profundamente estatólatra, e eu o vin moitísimo no días das letras galegas e no meu grado, que está moi tomado pola esquerda e queremos moita socialdemocracia. Non saben tomar iniciativa propia, realmente. Teñen moita política de seguir ao líder, como podemos ver con Carlos, que cando preguntou polos frentes políticos sobre os bastos, falaba por persoas específicas, por líderes, non polos períodos específicos que poden gustarlle o profesor, que foi ao que acabou contestando. Outros sempre quería poñer, o de as letras galegas, vin a nova escola galega, pedirlle á Xunta que impulse o galego, pero dende que existe unha autonomía propia galega é cando entrou a decadencia do idioma galego na sociedade. Eso é o que quería recordarlle máis a Carlos en outra cosa, que él necesita ser libertario para poder continuar a idioma galego. No, a ver, algo de razón tes, home, non sei a que se debe, pero eu sei que eu fui unhas primeiras xeracións que estudiou algo de galego, non sequera estudiei galego, estudiei unha asignatura de galego optativa que había daquela, e fui unhas primeiras xeracións, pero falaban máis galego que agora. Digo en serio. No básicos autores clásicos do galeguismo, en Castelao e Risco, parecía imposible chegar a situación de casi extinción do galego ahora mismo. Si non, pero ainda estando mal e con pouca escola, hai moita máis escola que cando había eu. O sea, hai moito máis galego, infinitamente máis galego na escola que cando estudiaba eu. Porque, vaya, pues algo tendría que mellorar, non? Pues parece que ao revés, parece que vai todo para baixo. E despois, en cuanto ao nacionalismo galego, é unha cousa que digo, que referentes temos? Os galeguistas vellos dicían, vamos a mirar para Irlanda, vamos a mirar para Dinamarca, vamos a mirar para tal, vamos a ter un referente pues, de países que queremos imitar ou así que... Claro, que son independientes, que lles vai ben. E nós que referentes temos? Claro, que iso é o problema. Ti podes vender unha sociedade como modelo, non sei, con todos os respetos, repito que eu non me meto nos outros, intento non meter. Pois pensa que os galegos queren vivir como en Cuba. Pensa que os aliados dos galegos son os venezolanos. Además, incluso desde unha óptica nacionalista. É dicir,
Galicia pode apoiar a Cuba, pero en caso de algún tipo de hipotético de conflito secesionista así, Cuba non vai apoiar a Galicia. Eso teño claro. Que? Que vai apoiar a España. Eso non teño eu casi a menor dúbida. Que? Entón digo, que estrategia estamos a seguir? Non digo eu que están no seu dereito, que non tampouco son quen de criticar, repito, a xente que fixo moito máis do que fixen eu nunca. E con todo o respeto que lles teño. Un apunte. No es sobre el debate un poco del gallego, pero yo, por ejemplo, me veo en una situación en la que cuando yo era pequeña, con mis amigos en el colegio siempre hablé en gallego y con mis amigos de toda la vida hablo en gallego. Pero, por ejemplo, mi abuelo me decía, si tú en casa hablas en castellano, no hables en gallego con los demás. Entonces no sé si es igual ese complejo arrastrado de la época franquista, o igual es que mi abuelo era un poco así de su manera, pero sí que yo empezaba a hablar con mis amigos y con todos en gallego y solamente hablaba en castellano en casa, y como que desde mi casa me decían que no a esa nueva vertiente que yo estaba teniendo, entonces tampoco... É que é un tema complexo, se mezclan presuizos, se mezclan certos elementos de clase ou de clase percibida, ou como que para ascender socialmente que falan en galego. Pois eu digo, insisto moito, Galiza eu creo que prosperará, eu son reintegracionista tamén, non? Pero aparte desto, este outro debate. Cando dicen que o galego é como corso, o galego é como se chama? Como córnico, unha cousa, vamos a ver. Nos falamos, a miña lingua, por menos, eu entendo que é o portugués, o galego portugués, chamanlle así, é a variante, se queres, unha variante arcaica de portugués, pero tan diferente, por exemplo, como pode ser un de Honduras con un señor de Jaén, por exemplo. Os dous falan castellano, pero se os ves son distintos. Pois eu entendo que falo o mesmo idioma que eles. E esa é a primeira cousa mental que hai que ter, non? Pero despois outro aspecto. Galiza prospera se Galiza é rica. Se os galegos non teñen que emigrar, se os galegos se convirten nunha sociedade próspera e así, eso eleva tamén moito a autoestima. Non? Estamos sempre, claro, buscando referentes e así, eso é mal, referentes que son pobres ou sempre... Además, o discurso galego é un discurso, o discurso nacionalismo galego moitas veces, repito, non sei, creo que por unha estrategia errada no seu momento, pois sempre fomos colonizados, sempre fomos asoballados, sempre os españois tal, nos asoballaron, o gran capital, non sei que, sempre todos nos chuchan, entón, quen quere ser deso? Es que? É moi derrotista, pero es que non é un modelo. É dicir, que rapaz, o sea, quere ser dun pobo que sempre 500 anos colonizado polos castellanos, 500 anos ahora polas multinacionais, despois polo gran capital yanqui, o sea, nunca fomos nada. Ti lees a prensa nacionalista ou lees sempre soballados, sempre nos chuchan, sempre nos rouban, estamos peor que non. Quen quere ser desto? Está que dicir, mira, somos unha nación próspera do primeiro mundo, en moitos aspectos temos máis renta que moitas zonas de Europa, nos foi relativamente ben. Eu creo que foi Galiza, non teño datos na man, me gustaría contestar. Eu creo que nos últimos 50 ou 60 anos foi das zonas do mundo que máis medrou. E non estou falando de broma. Non teño datos na man, pero por decir, Galiza, por exemplo, en 1900 tiña mitade de renta que Cataluña. Os dous medraron en 100 anos, pero Galiza agora é 130. Con respecto a Galicia proporcionalmente medrou máis que Cataluña últimos anos, e medrou e pasou de ser unha das zonas máis pobres de España está casi nunha renta media de España. Es decir, en relativamente, pois, uns 60, 70 anos, nos últimos 40 anos, foi medrando, parece que lentamente, e iso non parece que nunca o pomos en valor, parece que estamos facendo co discurso do século XIX, non? Así como un señor con unha chistera, usindo así a vaca galega, e esas cosas así que... No, como os dibuxos de Castelao, no? Que estaban ben para a súa época, pero en día xa non é así. Galiza ten multinacionais. Vos non tedes nada que envidiar, besar a un estudiante de outro país, nada. Digo que eu teño viaxado, nada. Tedes os mesmos medios técnicos, a educación, pois así credes é moi boa, etc. Non tedes os mesmos coches que teñen eles, teñen os teléfonos, o mesmo tipo de teléfono móvil, vestides igual, o sea, poden ser un pouquiño máis ricos en algunhas cousas, pero non vais pensar que hai grandes diferencias. Na forma de vida ou cosas polo estilo, pero nunca se pon así en valor, sempre está, non sei que, colonizado, pero quen quere estar un pouco colonizado? Para pechar, que xa se van sendo horas, unha canción para que peche o local, hoxe?
Que nos recomendes. El flux de la cucaracha. É como dominicano. Sorprendinche. Non contabas con ese. Pois ahora pos. Pois, moitas gracias. Música galega. Esperabas que pusera algo de Boccherini ou un grupo así de culto dos 70. Só non levas deso, veña. Pois aí queda. E xa emborracha. Veña. Tamén un pouco unha chiscadela da música popular. Bueno, pois moitas gracias a todos por acudir e moitas gracias a Gracias a vostedes. vos. Veña, lástima que poda quedar máis tempo. Bueno, non vai para todo isto.